O uso de internet pelos vehículos jornalísticos é moito intensivo, eu acho que en todo o mundo. O que acontece é que a penetração, o uso por parte da ciudadanía de internet en cada país é un pouco diferente. En Europa, a media do acceso, do uso dos cidadãos europeos de internet é máis ou menos de 50%. España, porém, está un pouco máis baixo da media europea e está en torno ao 35%. Entón, eu acho que está casi bastante perto da situación que vocês têm aquí en Brasil, que, se non estou mal informado, está por volta máis ou menos do 20-25%. Até agora, nos últimos anos, as empresas foron bastante resistentes a facer cambios estructurais por conta do que estaba acontecendo en internet, mas agora todo o mundo está achando que ya finalmente van ter que tomar medidas moito drásticas para responder á nova situación. Está siendo bastante claro nos últimos anos que a audiencia está dando un pouco de costas ya a determinado tipo de medios clásicos, moi particularmente aos jornais impresos e cada vez máis tamén a propia televisión. Ahora os jovens empiezan a consumir moita menos televisión do que consumían antes. Eso significa que ahora as empresas jornalísticas ten moito interese nos medios digitais como forma de interesar ao público joven, mas aínda ten moitas dificultades para conseguir un retorno financiero. La única forma de conseguir para a publicidade tener contacto con os usuarios é incorporar a publicidade dentro dos propios conteúdos. O acceso aos conteúdos jornalísticos e non jornalísticos, de entretenimiento, etc., de vehículos tradicionais como a prensa, a radio e a propia televisión tamén, poden ser accesados agora a través de outros canais. E acontece que o público jove, particularmente, é un público moito acostumado a utilizar novas tecnologías. Entón, para eles, accesar aos conteúdos audiovisuais a través das redes e a través das tecnologías digitais é ben máis fácil do que podería ser para seus pais. Está acontecendo que moitos jovens comienzan a ver a televisión pela internet. Comienzan a interagir con os conteúdos audiovisuais de unha maneira que ya non é a maneira estática de ollar a televisión clásica, sino é unha maneira moito máis interactiva, onde poden eles un pouco interagir, facer comentarios, colocar trechos de elementos de televisión nos seus propios blogs. Por lo tanto, se está gerando unha metodoloxía, unha forma de uso dos conteúdos audiovisuais que va alén da visión tradicional da televisión. Os formatos narrativos audiovisuais están mudando moito por conta da novo escenario da comunicación que ten lugar na internet. Os géneros son moito máis cortos, o tipo da narrativa audiovisual que se emplea, as imagens, etc., son tamén diferentes, porque o contexto de consumo dos conteúdos audiovisuais son diferentes. O tempo de descarregamento tamén condiciona o tipo de conteúdo que se pode dar. Por lo tanto, ten aí unha serie de condiciones que se ten que valorar e que probablemente van a ir pouco a pouco desenvolviendo unas novas formas de comunicación audiovisual na rede.